Había unha vez dous amigos, Roque das Revoltas e Carmiña, que vivían en Cabana de Bergantiños. Viven cerca da ría e van ao cole das Revoltas. Gústanlles os animais e teñen un gato e un can. Os seus avós teñen un cabalo e un burro. Tamén lles encanta pintar, ler contos, viaxar e a romaría das letras do colexio. A Roque e a Carmiña encántalles traballar na horta coas súas avoas. Agora na primavera plantaron amorodos, arandos, tomates, leitugas. Tamén lles gusta coidar os animais co seu avó e tamén ir a pescar ao Padrón, así aproveitan para ir á praia á area das vacas. Teñen un amiguiño que lles fai trasnadas e chámase Xando Pericán. Un día dixéronlle: Non nos volvas a esconder a roupa. Se o faz ben, podes vir un día de excursión con nós. Xan aceptou e díxolles: Vale, non volverei a portarme mal. Entón quedaron en preparar as mochilas e tamén uns bocadillos para merendar. Cando ían de camiño, de repente, escoitaron un tractor. Era o tractor de Manolo. A Xan de Pericán non lle parecía boa idea axudarlles a plantar. Decidiu levarlles todo o que plantaran e díxolles: Ou me deixades facer o que eu queira ou senón, non vos devolvo o que levei. Como viron que con Xan do Pericán non había nada que facer porque era un traste, decidiron reunir os nenos do CPI as Revoltas para que lles axudaran a localizar as plantas. Pero Xan esconderas tan ben que non as atopaban. Mentres eles buscaban, Xan do Pericán aproveitou para facer unha trasgada máis. Picoulle as rodas ao tractor de Manolo. Isto xa non ten xeito. Temos que pensar outro plan. Cando Manolo rematou os labores agrícolas, cargou a colleita no tractor. E foi entón cando se decatou de que as rodas estaban picadas. Vos sabedes quen puido facer isto? Sabemos só, foi o de sempre, Xan do Pericán. Contestou Carmiña, e entón Manolo díxolles: Na Torre da Penela vive un sabio que pode axudarvos. Os dous amigos marcharon de seguida para alí. Camiñaron e camiñaron cara a Silva Redonda e a medianoite divisaron ao lonxe, no medio da espesura, a impoñente silueta da Torre da Penela. Deron 3 petos na aldraba da vella porta da torre e ao instante apareceu un ancián de longas e canosas barbas, acompañado dun fermoso gato branco que tiña un corniño na cabeza, como dun unicornio. Os nenos explicáronlle a situación con detalle. O sabio, despois de escoitalos moi atentamente, fixo un longo silencio mentres acariñaba o gatipedro e por fin dixo: Teño a solución. Cada vez que Xan do Pericán faga unha das súas falcatruadas, o gatipedro irá ao seu cuarto pola noite e provocará que mexe na cama. Aos 2 días da visita de Roque e Carmiña ao sabio, eles decidiron ir á praia do Pendón. Xan do Pericán seguiunos ata a praia, escondeulle as súas pertenzas e deixoulle unha nota dicindo: Se queredes recuperar as vosas cousas, no patio do colexio tedes que estar. Ao chegar ao patio, as súas pertenzas non estaban. Buscaron por todo o patio e só atoparon unhas pegadas de can. Serán estes firulais? Preguntou Carmiña. Roque e Carmiña estaban moi preocupados e non sabían o que facer. Entón, decidiron ir detrás das pegadas do can e levounos ata a entrada do salón de actos. Alí estaba o seu gatiño dormindo enriba dos seus traxes galegos. Eles, moi contentos, vestíronse e nese momento empezaron a escoitar a música de Quero Galego e a fume de carozo foron seguindo o son da canción. Chegaron ao patio, onde se estaba celebrando a Romaría das Letras. Xan do Pericán felicitounos por encontrar os traxes e prometeulles que non volvería a facer das súas. E sen darlle moita importancia, uníronse á festa e puxéronse a bailar mentres os músicos Felipe Gómez, Rosalía e os alumnos de sexto tocaban.